Comezan as obras de conservación do Castro da Croa na Pobra do Caramiñal. A delegada territorial Belén do Campo visitou hoxe o xacemento para supervisar uns traballos valorados en 18.000 euros que permitirán avanzar no coñecemento dun dos castros máis singulares do Barbanza. A delegada da Xunta de Galicia, Belén do Campo, visitou hoxe o Castro da Croa, no municipio da Pobra do Caramiñal. O obxectivo da súa visita foi supervisar o inicio das obras de conservación neste importante xacemento arqueolóxico, co apoio de 18.000 euros do goberno galego. O Castro da Croa é un dos xacementos máis importantes da comarca do Barbanza e destaca polo seu estado de conservación. Está declarado ben de interese cultural e a súa adquisición polo Concello en 2024 permitiu garantir a súa preservación. Trátase de presentarvos as escavacións que comezaron precisamente onte no Castro da Croa de Posmarcos, un dos castros, digamos, máis emblemáticos e máis importantes que temos na Pobra do Caramiñal, pero un castro que hasta agora non foi escavado, é a primeira escavación que se fai, é a primeira prospección en xeral, ni sequera está nada estudiado. Este proxecto de conservación inclúe sondaxes arqueolóxicas para detectar posibles estruturas soterradas, así como un detallado traballo de documentación, análise e tratamento dos materiais arqueolóxicos recuperados. Todo isto para garantir a preservación deste legado histórico. O alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, destacou a importancia desta escavación, que é a primeira que se fai nun castro de interior no Barbanza. Este castro, que ten un recinto circular único na comarca, proporcionará valiosa información sobre a idade de ferro en Galicia. Este goberno municipal, unha das súas prioridades desde o primeiro momento, é a protección do noso patrimonio. E en ese sentido, adquirimos este castro fai precisamente agora un ano. Pouco máis tarde xa comezamos agora estas escavacións que estou totalmente seguro de que van a ser unhas escavacións que van a dar un resultado moi interesante. En concreto vaise a excavar a zona habitacional, porque normalmente é aí onde aparecen máis material, e iso pode permitirnos datar o castro, a época, se estuvo romanizado ou non. Pola súa parte, Belén do Campo subliñou que este tipo de intervencións non só preservan a historia, senón que tamén fomentan a identidade cultural e o interese pola nosa herdanza local. Estamos a falar dunha actuación no ámbito arqueolóxico, nunha zona moi privilexiada, en unha zona onde xa está detectado un castro, pero sí hai que facer unha serie de prospecciones para ver en realidade que o que tenemos, e dai que o compromiso da Xunta de Galicia a través desta axuda, como ben dixo o alcalde, 18.000 euros nos levan para facer unha serie de sondeos arqueolóxicos nunha zona perimetral de en torno a 60 metros cuadrados. A intervención tamén inclúe actividades de difusión, como charlas divulgativas e xornadas de portas abertas, que se celebrarán na vindeiras. A campaña de escavación no Castro da Croa ten prevista a súa finalización o vindeiro 12 de decembro e a xente poderá participar nunha visita guiada o día 11. Un traballo conxunto entre a Xunta, o Concello e a Comunidade de Montes para garantir que este valioso xacemento arqueolóxico permanezca intacto para as xeracións futuras.